Estamos a piques de chegar ao que se chama o apagón analóxico. O vindeiro luns está previsto que se apaguen os televisores analóxicos, pero, atención, só para aquelas televisións de carácter galego ou de carácter estatal. En principio, as televisións locais manteránse exactamente igual ata o momento como estaban. A lo menos, esas son as referencias que temos. Pero temos comunicación precisamente con unha persona que controla e coñece perfectamente cal é a situación, non en vano levan tempo traballando no que é o proceso de digitalización. Refírome, lóxicamente, á empresa galega Retegal. Joaquín Alonso, director técnico de Retegal, moi boas noites. Hola, boas noites. Bueno, gracias por atendernos a chamada. Sabemos que andades máis que apurados nestes días, posto que xa o vindeiro luns principia o que é un inicio de apagón analóxico que afectará basicamente as emisoras de carácter galego e estatal, non? Así é. Son as emisións que contempla o Plan Nacional de Transición a PDT. Eso significa que as locais, como por exemplo esta televisión, imos poder seguir emitindo durante un tempo aínda en analóxico. O plan técnico, o Plan Nacional de Transición, refírese únicamente ás emisións estatais e autonómicas. O sea, non contempla, non fai mención expresa de outras emisións.